Empezaches a tocar a gaita galega. Dicíalle unha pa outra. Ai, che María, non che digo eu que é o damo, o burro xa aquí, a gaita por alí. Que querendes? Vamos a bailar, dicíalle unha a outra, porque tamén eran así media payaseiras. Vamos a bailar, a ver se se raio marchan ca música ao outro lado. E non se asustaban, pero era demo, o demo por pintalas. Cun dial arriba, era cando se ian a esperar as vacas a cerca do monte, porque senón despois saltaban pola veia a comer nos millos e así. E era noite e non viña, era un señorciño de aquí de riba. E dixo: "Ai, non veñan as vacas e me marcho". Pero mirou un burriño tan xeitoso e dixo: "Ai", e foi a collelo e deixouse acariciar. Xa ai, que mansiño eres, dixo el. A ver, subiu así arriba dunha, arrimou a unha pedriña e o burro deixouse ir. Entón subiu ela arriba da pedra e subiu a cabalo do burro. Era así, non? Despois chegou entre unhas paredes de unhas fincas de pinales e dixo el: "Raio, ve alí aquí, parece que xa me vai crecendo este burro, xa parece que non vou mirando as paredes", dicía o fulano enriba do burro. E conforme ia andando, e chegou a unha chan que lle chamamos, que é onde está ahora o depósito da agua, e dixo pa el: "Arre raio, ahora xa casi non diviso o chan". Colleu, tirouse, levou un golpe que tardou en reaccionar. Gloria a Dios. E levaba nunha altura hasta que despois colleu e deixou caer que se mataba. Era o demo. Formouse así de burro pa que el montara. E cando viu en sí que reaccionou, botouse a andar. Despois deixou o camiño general e veu por outro atallo que vén dar aquí arriba. E encontrou unhas cabras moi bonitas. Dixo: "Ai, raio, alí era un burro, ahora aparecen cabras". Ai, ora, dixo, ai, dixo, non, non, xa non vou botar man corazón. Ao hecho demo que me vén tentando. Despois chegou á casa e contoulle á difunta da muller. En paz descansen os dous. Con neto aínda vive. E díxolle: "Se miraras o que me pasou". E díxolle ela: "Por iso tardaches tanto". Onde montei a cabalo dun burro que cando quixen baixar non puiden, que caín, sabe Dios, eran de 3 metros ou 4 de altura. Gracias que o chan era blando. Se o chan duro, pois mátome. E dixo: "Por iso ti tardaches tanto, condenado". Pois claro, e se miraras que agora aí no sextal apareceron unhas cabras tan bonitiñas, ai, que chulas eran. Pero, coño, xa dixen eu, alí apareceu un burro, agora aparécenme cabras. Xa deixei, xa nin lle fixen caso. E entón a muller e as fillas botáronse a rir. Ríronse hasta matar. Home, claro, con todo o demo. Era e así o demo. Vírase de todo, de culebra, do que sea. Vírase de todo, por atentar a un. Eu así co demo, eu o demo arneo ca señal da cruz e cando non quer marchar, xo deixo. O brazo a torcer, non lle dou, que mo rompa, prefiero que mo rompa que mo retorza. Non, non lle dou o brazo a torcer. E a ver, querendes poesías? Bueno, o la historia de Julio Iglesias, que también nos dijeron que fue por el secuestro del padre, ¿no? Sí, escribín unha carta a lo loco, porque non sabía a dirección ni nada, sabía que estaba en Miami. E cando o liberaron, eu escribín unha carta en poesía dedicada a España, a madre patria e ás policías españolas que liberaran ao pai. E dixen eu: "Don Julio, si no le gusta no tiene máis que echarlas a la papelera ou quemarlas". E dixo, e que escribiume, que o outro día encontrei o sobre, que como xa había tanto tempo, eu escribín por riba. Que agora volvín a escribir, que lle mandei unha foto da vaca. Así comigo, sí. Pero unha vez me de volta a primeira. Porque lle puxen don Julio Iglesias. El cantante, como lle puxen a primeira cando lle mandei, claro, Miami, ala. Pero veume de volta, en cambio, mandei o sobre ao meu fillo para que con lupa aumentaba a miña letra, pero as outras tamén, para que mirara as letras que me redactara e que mas perdeumas. E eu como estas letras así, non sei escribir, sei escribir así co relativo, pero así, non sei. Entón, púxenas malamente e mandeilles a esta Rosa, que me a puxera no correo. E alí púxolle a dirección. Marchou a ver se non vén de volta. A primeira veume de volta. Bueno, entón agora volvín a chamar ao fillo que cando veña traerme o carné de identidade que me trae a letra feita pola man del, porque el sabe facer esas letras así como se fora, bueno, con as zetas así como eran antes, no silabario, pero esa letra non a sei facer, non teño habilidade, nin pa cantar, nin pa bailar, se tuvera as pernas sas, sí, porque o que de mozo baila ben, de vello dálle un xeito tamén. <laughs> Sí, eu de solteira bailaba na palma dunha man, eh. Tíñame que esconder detrás de todas, porque todos querían bailar comigo. Digo, eu non podo repartir o corpo con todos. Porque bailaba. Dios mío. Eu tiña que andar escondida. En cambio ahora non. Pero ai, Dios mío. Aínda aquí as cousas do médico. Non sei onde puxen. Ten que estar aí enriba. Debe de estar aí enriba. Aquí. Sí. No, no. Esto. A ver se está aí no medio porque cando vin eu aí pa... Ai, non está aquí. Isto era cando era vella. Aos meus 25 anos. E 9 anos sufrindo xa, que empecé a sufrir aos 16. Eu de joven tiña unha melena preciosa. Agora non, agora... Pero tiña unha melena estupenda. Ai, es como es esa foto tamén. Sí, aí quiteina unha grande. Está guapa. Sempre eu fun, non? <laughs> Ahora de vella teño que ser máis, porque estou nos meus 15 anos. Claro. Aquí tiña 25, así que teño 10 anos menos Home. que tiña aquí. Non me miran de máis guapa agora que antes. Pois téndeme que mirar máis guapa. <laughs> Ahora que eu sempre fun moi juerguista, eu cando lle escribía as cartas de amor en verso ao meu home, que naquel era novio, en 3 anos moito se escribe. El traía unhas cartiñas todas, traía a maleta chea. Eu non lle dei importancia, queimeinas. Ai, se as deixo. Ahora vendía a novela de versos, <laughs> de amor en verso. Puf, viñas como a rosquilla de primera. Sí. Entón, un sargento andaluz que veu de Andalucía entrou no quinto escuadrón en Lugo de caballería, xa de sargento, porque xa traía de bachiller. E dicían, como antes era tinta, había que facela con polvos. Entraba negra e azul, eu a negra e azul nunca me gustou. Gustoume sempre violeta. A min sempre me gustaron as cousas alegres. Era a única tinta violeta que entraba. Freire, carta de tu querida novia. <laughs> Xa conocían. Entonces xa la viña o sargento, Freire, yo lo verso, porque despois traducilo de home pa muller é fácil. O caso, o máis difícil é facelas. Levou todo versos, todo o canto escribín ao meu home, que hoxe era home naquela non, levou el todas. E dicía, pero no tienes una fotografía por aí de ella. Es imposible que ella haga las poesías de su cabeza, de su memoria. Dicíalle Jesús, sí, non me parece que las... Hasta me escribiu unha carta que escribía por verso, por libro. Dixen, eses eran o resto. Ya lo sabéis que soy fea y que tengo poca gracia. Para estudiar los versos, libros no me hacen falta. Este era o remate de todo. Eu escribía así de escala en escala, pero entablando unhas cas outras. Dixe, ahora lo creo que é Xenia. Entón díxolle, pero a ver, entón enseñoulle a fotografía. Ahora lo creo, porque parece que ya se está moviendo. Está en la foto, pero está como... E eu sempre fun saltamontes. Teño que saltar, ahora non podo escapar porque non podo, se non escapaba. Corría por esa veia como un fuego, a sacudir as pulgas que tenía. A sacudilas, a ver se ya se esparcía por aí e non me viñan a picar máis, coño, que xa non podo con tanta cara. Se eu, pésame 200 kilos ao lombo. Non, hai que levalas. Como hai que levalas así. Pois, a ver, corazón. E algunha poesía así que se sepa de memoria, sabe? Sí, oh, mira, aquí teño poesía para as que non temos, como para as que non temos nai. <laughs> A Tere deille unha pa naixiña porque a nai non ten nai, entón mandeille unha. Este é para nais que non temos nai. A ver Ah, escribiu vostede isto? Escribo eu, esta letra é a miña, se a mirárades Que bonito antes. tiene. Se mirárades, ahora teño que escribir aquí, porque non podo apoiar o braciño na mesa. Escribo aquí, escribindo aquí non se escribe como nunha mesa. Non. E xa non teño a vista de nena. O brazo non son os mismos. Xa están remendaos. Mira, mira, Leas todas. Teño, dicíame Javier e máis Chema, que son profesores. Por que non escribo un libro? Teño alí, xa Está teño facendo? Estou facendo un libro, colleo aí nesa colleo alí nese muebliño que está a salir á esquerda, que aí está un libro. Gústame Este a súa que está letra. aquí encima. Sí, aí está, non está aí un libro? Este. Sí. Ten bonita letra, eh? Sí. Ten bonita letra. Ai, ahora, de velliña. A miña é máis fea que isto. Eh? Que a miña é máis fea. A min gústame a súa letra. Este é pos enamorados, creo. Ui, que me escapa. De aquí empezan as de las madres. Pa atrás están de amores, de refranes, de versos, de adivinanzas, de refráns. Aí, de aí pa lá son das nais. Está todo escrito. Cada día un. Eh? E non vai facer un libro de Este. poesías? Este. Ya, pero digo, pasalo a limpo. Bueno, sí. Pasalo a limpo, onde vou pasar eu, filliña, ahora de velliña, cloca, corazón? A onde vou ahora sin paraguas que me mollo toda? Por iso xa cubrín aí a entrada. Antes escapáballe a chuvia e ahora téñome que mollar aunque non queira. Está ben. Claro. Este é pos enamorados, toma. Empeza polo número 1. Ah, poñe número e todo. Mira. É como o seu diario, non? Cando non me xa fixen non sei cantas veces deses manteles e vou regalando ás miñas amistades. Digo, isto é un recuerdo, se eu morro dicindo, este é daquela raio daquela velliña media tola. A ver se che gusta. Hasta ten aquí un cuento. Eh? Tamén ten un cuento aquí. El cuento del turrón para el abuelo. Ai, sí. Esa tamén é moi bonita. Así pos netiños, po día de Navidad, escribirlle aos abueliños. Miña nai. Que bonito. Agora non. Os contratiempos e os disgustos tamén afectan o cerebro, eh. Eu pensando a miña vida, digo, eu non sei como eu teño guiños na cara ao que levo pasado. No, de verdad. Se outra persona está no manicomio ou está mortiña hai moitos anos. Que bonita esta. A min o que me vale é unha. Esta es verdad de la que pone aquí. Eh? Que dice: "No me voy a fiar de los hombres, aunque los vea sonreír con sus palabras meladosas, no hacen más que mentir". Hai Que verdad. Desas, sí. No me fío de los hombres aunque los vea llorar. Que las lágrimas te dicen el pajo que te han de dar. Con las palabras meladosas siempre decir, vida mi cariño mío, cuánto te quiero, luego volvéis la espalda. Si te he visto no me acuerdo. Sí. Se las sabe todas de memoria. Eh? Se las... No, se me van dicindo sí. Ajá, mira. Pero son buenas, sí. Ai, os homes puñaos a parir, eh? Home, como ten Aunque que ser. non estuveran preñados, facíaos parir aunque non quixeran. E o que se me jamara subía pola luna. Eu a broma de man nunca o quixen, pero de boca. Facía subir aos chavales e aos casados que non tuveran fillos. Dicía, rei, parta aos teus fillos, que outro día pasei pola túa porta, entre apiñascáronme, tiráronme terra, casi me deixan cega dos ollos. Se me dicían, tal cual, que se me jamaban. Bueno, entón era cando collía a puela, ella clavaba o cabalo pa que soltara máis. Se me dicían, raio los parcos, che jama cazo, había unha tunda. Entón, no, se me aceptaban a payasada, paraba, pero como se me jamaran, e os chavales, como se me jamaran, Que bonita é este. ¿Cuál? Levai un, por esa, Esta. facendo as copias e repartíndose entre os amigos. Porque a Esta. facer copias acabase máis pronto que eu a ter que escribir, non? Se quere ayudamos, eu axudo. Se quere pasalo E lle facemos un libro. para que lle quede. Non, muller, non. Cando veña Javier ou Chema, se queren levar o libro, que o leven, o que teño escrito que o poñan nun libro e despois que lle dean a eles o premio. O premio sería pa vostede. No, corazón. O premio para quen faga o libro. A máquina. Pero que ten as ideas é vostede, nos que fan o libro. Bueno, muller, eu eu se pode conformar. Así, así. Vostede xa sabe que o fai, non? Sí, muller, eu se pode conformar. Eu con pouquiña cousa xa me conformo. Que hai quen lle dan un burro de ouro e non o agradece. Eu agradezo así, aunque sea. Na nosa naixiña enseñounos moi ben. Todo o mundo me di, pero dice que foi criada sin padre desde los 7 meses. Non lo parece. Yo, mamá sempre nos dicía, mira, enseñounos moito refrán. No pidas a quien fue pobre, no pidas a quien pidió, no pidas a quien fue pobre, ni sirvas a quien sirvió. Sí. Porque hacían los refranes con la experiencia. A lo mejor yo, el que viniera a trabajar para mí, si hiciera dos cuartos, con dos cuartas me conformaba. Pero hay quien dice, ya que yo la aflojé, ahora tú tienes que viajar allí, a la fuerza. ¿Entendido? Ya que ellos fueron esclavos, quieran hacer esclavos a los demás. Yo no. De conciencia no. Por eso así Dios me florece, porque no soy amiga de comerle el sudor a nadie. A mí sí me lo tienen, me tienen diplomado, pero a base de bien. Pero es igual, a mí me dejaron la obra arriba empantanada. Me llevaron por buena, le pagué todo el presupuesto y ahora, si quieres, hazlo tú. Estoy haciendo yo la obra. Y yo no se queda con lo de nadie. El que me hizo la obra aquí, me hizo lo mismo. Me dice mi hijo, pero mamá no aprendió de esto que aún picar la segunda vez. ¿Cómo sea la buena de Dios? Me creo que todo el mundo es honrado como a mí. Y tropiezo siempre en la misma piedra. Pero Dios no se queda con lo de nadie, hombre. Dios, yo a mí, para mi conciencia, como tengo mi conciencia tranquila y no le tengo chupado a nadie ni un milígramo, más bien yo doy que me dean, que es mejor dar que recibir, que estrujar a nadie. Y yo de la nada hago mucho, y otros de lo mucho no hacen nada. Y Dios me multiplica los panes, porque yo con 58 euros que cobro al mes, tengo que comprar todo. El azúcar, no puedo tomar el azúcar blanco, que es lo más barato. El aceite no lo puedo tomar no siendo el virgen, en cristal, con etiqueta. No puedo comer pescados azules, porque para el colesterol es bueno, pero no me lo consiente el estómago. Tengo que estar con merluza, con bacalao bien desmolecido, porque no puedo tomar sal. Y me dicen, ¿cómo es sola? Gasta poco. Por ser sola, gasto más que una casa de gente. Porque todo es caro. Sí. Un litro, me cuesta un litro de aceite, con el litro de aceite que me cuesta a mí, se compran dos. Con un kilo de azúcar que compro yo, se compran tres del otro, o cuatro. A lo que yo compro, se compran 4 kilos. Tienen para una casa de familia. Y cuando hasta ahora compraban azúcar que venía del extranjero, costaba 1000 pesetas un kilo. Ahora lo dejaron de traer, ahora tengo que tomar miel. La miel pesa y no rinde. Y son 1000 pesetas un kilo. É que vai vostede a facer a compra sempre? No, hasta ahora la pedía por teléfono. Hasta ahora venía con ese carrito de 4 ruedas por la roca arriba, con el carrito delante, yo apoyada en el carrito. Pero los profesores siempre me traían, y algunos de Baíña, de aquí de Guarido. Si me ven caída, cogen el coche hasta ahí, pum, corrida. Sí, sí. No, pero mejor que me tengan rabias. Yo prefiero que me tengan rabias que digan pobriña, pobriña, jódase. Malo, cuando te dicen pobriña, este desgraciado de aquí, la mujer también.